Señor Lorenzo, o PNG non tería ningún problema en que se sometese a consideración do Pleno o ditame sobre as alegacións presentadas, pero estudada a cuestión desde o punto de vista xurídico, non constatamos ningunha irregularidade. Pero iso non é o sustancial. O sustancial é que neste Concello hai dous xeitos de facer oposición. E o BNG nunca vai ser o cómplice necesario do filibusterismo do Partido Popular. Se consulta no dicionario, verá que unha das acepcións de filibusterismo é obstrucionismo parlamentario, o que levan practicando toda a legislatura en Madrid e pretenden trasladar aquí. Mesmo foron quen de trasladar ao Parlamento galego para facer obstrución do labor de crítica e fiscalización ao goberno que corresponde á oposición. Pois para iso non conten con nós. Porque o BNG votou en contra dos orzamentos, aínda que sabíamos que a alcaldesa podía recorrer a vía da cuestión de confianza para sacalos adiante. Non para deixar a cidade sen orzamentos. A nós impórtanos a cidade. Fixémolo para lanzarlle unha mensaxe á alcaldesa e ao propio Partido Socialista. A mensaxe de que teñen que tomar nota, rectificar, asumir que están en minoría, ter disposición ao diálogo e, por suposto, cumplir o acordado.